Está encendido. Ben, boa tarde a todas e a todos. Saúdos ás persoas que nos siguen telematicamente. Imos a dar comezo á sesión ordinaria deste pleno correspondente ao día de hoxe, 29 de marzo. Comezamos co punto número 1, aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas ordinaria, que foi do 23 de febreiro. Aprobamos, sí. Punto número 2, dación de contas da resolución da alcaldía, segundo expediente que se acha na sesión. Damos conta. Punto número 3, aprobación inicial do Regulamento da Seguridade da Información do Concello de Ribadavia. Comentar que este regulamento se aproba en base ao cumprimento dunha obriga legal. Todos somos coñecedores das dificultades que existen nos concellos, tamén nas administracións máis grandes, en cuestión de seguridade informática. Na medida das posibilidades económicas do Concello, do persoal tamén do Concello, adoptaremos as medidas necesarias para unha correcta actuación municipal neste senso. Entón, aprobámolo? Sí, fica aprobado. Pasamos ao punto número 4, moción de Ribeira en Común para que a Deputación colabore na renovación da nova pista do pabillón o Concello. Demándase de novo unha vez máis a colaboración da Deputación. Brais, tes a palabra. Explícanos a moción. Grazas. Boa tarde a todos e a todas, tanto público como aos que nos están seguindo aquí. Efectivamente, Ribeira en Común volve traer esta iniciativa, faino xustamente como fixo con anteriores ocasións, intentando poñer atención... Perdón, estou falando, Vicente, por favor. Grazas. Poñendo atención nunha cousa que para nós é primordial, que é unha infraestructura deportiva, como sempre decimos, das máis utilizadas e empregadas con maior actividade nesta provincia, infraestructura deportiva e, desde logo, pabillón, evidentemente quitando os da cidade. E volvemos a decir que, desde logo, consideramos que o Concello non pode estar en solitario intentando mellorar unha infraestructura dun orzamento tan elevado, sobre todo cando temos outras institucións como é a Deputación Provincial e a Xunta, nomeadamente a Deputación Provincial, que semanalmente, e esta semana é outro exemplo, destinou 360.000 euros a 6 concellos, unha vez máis. A Deputación, a Administración na que César Fernández, candidato do PP en Ribadavia e na que está de vicepresidente no seu goberno, decidiu unha vez máis vetar a Ribadavia deste investimento, a pesar de que está solicitado en todos os organismos deste Concello, a pesar de que en outubro de 2019, el mesmo, sendo alcalde, toma a iniciativa e solicita unha demanda que xa veña de atrás, que veña dos clubs, que veña incluso do noso grupo na legislatura anterior en forma de moción, algo que era clamoroso e, sin embargo, evidentemente, non foi capaz en 2 anos que gobernou de leválo a cabo, pero agora que se actualizan os precios por parte deste goberno, que se reedita esta iniciativa para que se volva a Deputación a colaborar. Só estamos pedindo colaboración, non estamos dicindo que teña que facer toda a Deputación, pero o que pedimos é que non sexamos menos ou que non teñamos un trato igual ao que teñen outros concellos da provincia, insisto, onde semanalmente se lle dá apoio a estas iniciativas e a excusa, todos recordamos, casi verao do ano pasado, donde o propio César Fernández, candidato do PP en Ribadavia e vicepresidente da Diputación, dixo neste mesmo pleno que non apoiaba determinadas iniciativas porque non había ningún anteproxecto, ni ninguna memoria técnica, ni nada concreto que se pudera plasmar. Evidentemente, daquelas estábamos a falar da agua das chabolas a Groba, cousa que non era real porque existía un proxecto desde 2015, pero é que tamén no pabillón existe un anteproxecto que a Deputación ten e que se te reenviou en 2021 e 2022. Por conseguinte, era unha excusa de mal pagador, era unha mentira, unha verdade a medias, como
como prefirades. A realidade é que non era real. E nese sentido, bueno, creemos que se está xogando co diñeiro público con intereses partidistas, se sigue na estrategia por parte do PP de toda a legislatura de canto peor lle vaya a Ribadavia, mellor pensan eles que lles vai a ir nas eleccións, e nos consideramos que, independentemente do que a ciudadanía libremente vote, independentemente de quen este no goberno na vindeira legislatura, creemos que cando facemos un xuramento aquí mesmo, no inicio da legislatura, de defender os intereses de Ribadavia, hai que cumplilo. E hai que cumplilo inda que a veces non guste. E hai que cumplilo inda que a veces sería máis cómodo e máis gratificante para algúns cegos non facelo. Pero a veces chega un momento en política que só podes facer dúas cousas. Ou ser consecuente e coherente co que dices, ou senón dimitir, irte para casa ou facer carreira política noutras institucións. Pero se non defendes os intereses de Ribadavia, desde o noso punto de vista, desde logo non se merece ser concelleiro ou concelleira deste concello. Grazas. Grazas, Brais. Quenda para Maite Benegá. Ben, boa tarde a todos os compañeiros e tamén a xente que nos pode estar seguindo. Eu primeiro quero agradecer a todos os que estáis aquí na corporación que, bueno, eu pedín que se cambiara este pleno para hoxe e aquí está cambiado. Eu agradezco pero moito, porque non podía estar. Entón, esta moción que se presentou en comisións, eu xa dixen que, por a nosa parte, pro BNG, por suposto que vamos a votar que sí, porque como non vamos a votar que sí a algo que sea beneficioso para Ribadavia, nós xa temos demandado en moitas ocasións. E tamén dixen outro día en comisións que nos parecía moi xusto, sobre todo porque é unha pista moi nociva para os xogadores que ali entrenan, que é unha pista que xa tiña para nós que ter un arranxo feito mediante unha modificación orzamentaria, como se está facendo para outras cousas. Entonces, isto penso que se lle deu dar un poquinho máis de prioridade. Como decimos sempre no BNG, hai que ver cales son as prioridades. Nesta legislatura, eu non digo que non se fixera nada, levanse feito moitas cousas, e sempre, seguramente desde o goberno, a visión é de que se traballa moito, e non digo que non, e o mellor parece que desde a oposición sempre estamos dicindo que non se traballa, que non se fai. Por o BNG, nos respetamos sempre a quen está gobernando, pero tamén a nosa obriga é demandar e pedir cousas. Eu tamén xa dixen en comisións que para nós se quedaron moitas cousas moi importantes, non só isto, no tinteiro nesta legislatura que está rematando. Oxalá, de verdade, que todas as cousas que se están anunciando agora, que vin anunciadas, tanto para Franqueirán como para as áreas recreativas de Ventosela, todo o que se está... Oxalá se poida levar a cabo e cumprir, porque eu son a primeira que me vou aledar deso. De verdade, sempre digo que o traballo que se fai desde o goberno para min é un triunfo de todos, ou un fracaso de todos, porque un goberno, estamos dicindo sempre, e a corporación somos 13. A xente vai nos pedir explicacións igual, tanto desde a oposición como desde o goberno, porque seguramente que non estou na oposición e lle recriminaron: oye, pero vos na oposición non facedes nada. E sí que se fai, pero realmente se fai é dentro do goberno, traballando, e sabemos o arduo que é. Entonces, eu sempre vou a respetar e quero seguir facendo a quen está nun goberno e fai o seu traballo. E tamén desde a oposición tentamos, a veces dunha maneira mellor ou peor, de facer o mesmo, facer mocións que se poidan cumplir, que moitas mocións das que se presentaron aquí tamén por grupos que, como a min, levamos 4 anos na oposición, están aí e tamén van quedar aí. Entonces, por iso digo que o traballo de todos é moi importante, pero de todos, por suposto, o do goberno, que é o que ten que facer xestións e traer cousas, subvencións, e pedir, claro, ese traballo ten que ser do grupo de goberno. E o noso deber tamén é apoiar, pero tamén demandar como oposición. O voto, xa o digo, vai a ser que sí. Grazas. Grazas, Maite. Quenda de César. Marilu. Bueno, nada, gracias. Boas tardes a todos. Bueno, como dixo, apuntou o autor da moción, xa non é a primeira vez que ven, as outras veces tamén xa aprobamos a favor, incluso aprobamos
votamos a favor, non votamos a favor. Incluso nas comisións informativas da semana pasada tamén votamos a favor, polo tanto, o noso voto vai ser tamén a favor. Independentemente de que vaya a pechar o turno e si quieran participar cando vaquen nos grupos ou a primeira o PSOE como queran. Si non hai máis que andar, si, me dá igual. En todo caso, eles tamén teñen dereito a unha segunda, non hai problema. Primeiro, agradecer tamén ao bloque, polo menos, que teña a deferencia de intervir e opinar, que ás veces na bancada do PP se vota en falta. Desde o noso punto de vista, eu digo sin ánimo de confrontar en absoluto, pero, claro, estaría ben que a persoa que compatibiliza ser concelleiro en Ribadavia e estar no goberno da Diputación, que é quen decide o reparto de diñeiro, tivera a deferencia tamén de opinar sobre o tema. Quizáis, como algún día neste pleno se atrevou a decir, de colaborar no futuro nesta mellora. Insisto, porque é certo que aquí en Ribadavia hai un goberno de coalición, pero hai moitos gobernos que afectan os intereses veciñais, que afectan as infraestructuras municipais, e non é só o goberno municipal, nin o de Ribadavia, nin en Compostela. Estamos vendo diariamente, por exemplo, na cidade de Ourense. O goberno do Concello non é o único goberno que actúa nesa cidade nin nos intereses dos veciños. Estamos vendo no Estado, é un goberno que afecta sustancialmente. Estamos vendo aquí en Ribadavia, que menos mal que está o goberno do Estado para colaborar con Ribadavia e cos veciños e beneficiar os veciños de todas as parroquias. Menos mal que está o goberno do Estado. Porque a estrategia do PP e dos gobernos que contamina normalmente é outra. Si los ribadavienses no saben votar, entonces no colaboramos con ellos. Y llevamos el dinero para los parques a Arnoia, 200.000 euros. Está ali para ver, Está ali para ver. Metemos 30.000 euros nun pabellón donde hai 12 fichas. Arnoia tamén. E non teño nada contra Arnoia, que hasta teño familia ali. Pero a capital da comarca sigue sendo Ribadavia. E donde está a poboación, mayoritariamente Ribadavia. E donde están as infraestructuras que teñen uso comarcal máis alá do municipal é Ribadavia. Por conseguinte, a actitude do Partido Popular nesta legislatura, francamente, é dun agravio importante cos veciños, non co goberno, que estamos aquí temporalmente e de paso, cos veciños. E se na futura legislatura cambian as tornas e resulta que Baltars perde a Diputación, ou Rueda perde a Xunta, cousa plausible, por certo, eu serei o primeiro, se aquí o día de mañá hai outro goberno, que defenda aos gobernos de esquerda que na Xunta ou pueda ser na Diputación, de que a Ribadavia non se lle pode discriminar por ter un goberno que non é coincidente. E se non o fago, que me veñan a reclamar que non o faga, que o teño que facer, porque antes que políticos son veciño deste pueblo, e desta vila e deste municipio. E me gustaría que na bancada popular sucedera o mesmo. Ben, pois aquí tamén actúa o goberno da Diputación neste concello, pero actúa para vetar. Decíamos moitas veces, a Xunta de Galicia hubo un conselleiro, bueno, hai que agradecer sobre todo o trato das direccións intermedias, direccións xerais, que sempre foi moi bo, hai que dicilo, pero os conselleiros, só o conselleiro de Medio Rural recibiu ao goberno e a alcaldía. Quero recordar, que me corrixan os compañeiros se me equivoco. Entonces, isto é o que non pode ser, desde o noso punto de vista, porque o diñeiro é de todos, non é do Partido Popular, é de todos, pero que é clamoroso, tamén paradóxico, que cando tamén estivo o PP tampouco viñeron grandes investimentos a Ribadavia. Entón, non sei se é quen dirixe a Diputación ten algún odio especial por Ribadavia ou haberá que analizar o que está a pasar. Porque tamén é certo que os problemas xa empezan a medrar no resto da comarca. Eso é verdade. E por moito que compre concelleiros, por exemplo, en Castrelo de Miño, pois o mellor, claro, empezanse a cabrar por outros lares dese partido. E se pos
a pardellas de candidato alternativo no Concello de Melón, o mellor é que estás dando unha sinal, bueno, que o mellor o partido, pois, es lo de siempre. E, desde logo, se é unha alternativa democrática e de progreso para calquer municipio ese partido, bueno, desde o noso punto de vista, evidentemente, que a de Ribeiro en Común non concordamos. Entonces, nos evidentemente, non só sabemos que temos a razón do noso lado, e que, ademais, os clubs e o tecido deportivo deste Concello tamén apoia esta reivindicación. Non é algo que se inventa Ribeiro en Común. E así asinaron esas sinaturas que sentaron a algúns extremistas tan mal. Pero aí están, eh? E é importante decir tamén, se a Diputación, por desgraza, continúa máis de Baltar, desde logo, temos claro unha cousa, en 2024 este Concello terá capacidade para sufragar ese cambio. Pero tamén é importante decirlo, se se fai e se se destina no orzamento 2024, que haberá remanente para facelo, se destina 100.000 euros de execución material a esta pista, que sepan os veciños e as veciñas, que entonces non se pode destinar a outras cousas que tamén fan falta. Porque decías ti, Maite, e concordo, que o Concello pudo telo feito, sí, o Benega dirixiu 8 anos esta infraestructura, 8 anos. Se calculamos todo o que fixo, que foi un moi bo mantemento, non é unha crítica, ao revés. Estamos a falar que o mellor teríamos a 30.000 euros se inicialmente fai 8 anos ou fai 12 anos se decidira cambiar a pista, en vez de facer ese mantenimiento que se fixo moi correctamente, por certo. Non o estou criticando, estou dicindo que é o que se fixo. Bueno, desde o meu punto de vista, se fixo o que había que facer. Ahora, que hai que cambiar ahora? Pois se cambia. Pero é importante, se o fixéramos en 2022 ou en 2023, entonces, con cartos unilateralmente sin colaboración da Diputación, entonces Ribadavia que tiña que renunciar ás aceras e ao saneamento de San Cristóbal, a arranxar prazas como García Buente. Que facemos? Non arranxamos ningún parque que vamos facendo algunhas melloras cando habría que facer reformas estruturais, como fan en concellos onde non hai nin nenos, con diñeiro da Diputación. Claro, é que o diñeiro é limitado, entonces, o xusto é reclamar que a Diputación colabore. Non lle estamos pedindo a César Fernández que o diñeiro dos orensanos que van a Arnoia ou van a Leiro ou van a Boborás a unha piscina que non se sabe nin os usuarios que vai a ter cando o centro comarcal está en Carballiño. Aquí o Partido Popular plantexa unha piscina no Concello de Boborás, con todos os respetos, Bueno, eu creo que este país ten que estruturarse de outra maneira. E creo que os concellos, creo que hai que poñer certa cabeza ao diñeiro público. Non aquí a golpe de talonario e de elección municipal repartirlle os partidos afíns. E creo que esta obra, evidentemente, volvo a decirlo, se non se fai con colaboración de outras administracións, en 2024 o Concello poderá facelo unilateralmente, pero sendo moi injusto para Ribadavia. Sin máis, moitas gracias. Grazas, Brais. Pasamos á votación do punto número 4, moción de Ribeiro Común para que a Deputación colabore na renovación da nova pista do pabillón ao Concello. Votos a prol. Fica aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, expediente de modificación de crédito 1/23. Esta modificación ten como objetivo dotar económicamente o Concello para abordar dous proxectos subvencionados, que son o embelecemento do Camiño da Barca e conservación do antigo matadoiro e o plan de mellora do casco histórico e a reposición do firme da Rúa Ribeiro. Se non me equivoco, eran 49.000 euros. Brais, esa palabra. Moitas grazas. Efectivamente, eso son as 4 intervencións, son para facer cargo ou ser corresponsables coa subvención que vamos a recibir, e estos son proxectos, isto é a actividade que hai de goberno, cando moitas veces se dice, nomeadamente por todos os grupos ás veces, pero fundamentalmente do Partido Popular, que aquí casi nunca dá o debate, quizás por falta de argumentos ou por medo a que se lle replique con datos, pero sí, cando non hai cap posibilidade de defensa, que nas redes ou na prensa, decir que este goberno non traballa ou non actúa,
podemos ser dos partidos moi diferentes, podemos ter unha coalición, evidentemente somos partidos moi diferentes, pero tamén o suficientemente hábiles para chegar a acordos e xustamente traballar en favor do Ribadavia, que son isto o que se ven plasmar nesta proposta de modificación orzamentaria. E, unha vez máis, hai que dicilo, estes proxectos, antes que presentalos ás subvencións da Xunta, antes se presentaron estas memorias na Diputación Provincial, donde goberna César Fernández, candidato do Partido Popular. A resposta da Diputación e de César Fernández foi vetar, non colaborar con estes proxectos. Afortunadamente, as subvencións e esas convocatorias nos deron a razón de que eran proxectos xustos, de que eran realizables e favorablemente ao Concello. Esta modificación é para facer a nosa aportación, como sempre dixemos, igual que o dixemos no pabillón, e igual que esa anuncio con casi seguridade, o LUS saiu convocatoria da Dirección Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e evidentemente o Concello estamos xa traballando para solicitar a subvención para o cambio de pista. Para o cambio de pista. O que sucede é que esa convocatoria é ata 50.000 euros e a execución material, como xa dixe moitas veces, é de máis de 100.000 euros. Insisto, só a execución material. Co cal, bueno, evidentemente, o goberno está buscando alternativas. O que pasa que a estrategia de canto peor lle vai a Ribadavia, mellor lle vai ao Partido Popular, bueno, nos consideramos que con moito traballo, moita perseverancia, o goberno, unha vez máis, o vai desmantelando e derrubando. En todo caso, ademais destas dúas intervencións na Porta Nova, a Camiño da Barca e no Antigo Matadeiro, tamén se aborda unha última fase de pequenas melloras que quedan na Praza García Buente e tamén, evidentemente, continuar coa mellora que se ten previsto para a Rúa Veronza e ampliar a zonas de mellora puntual da Rúa Ribeiro. Algo que tamén, e de verdade, isto é así, o que se ve que a cero colaboración que ten a Diputación con este Concello e que estas medidas tamén, no seu día, a da Rúa Veronza tamén estaba solicitada a colaboración na Diputación. E, por certo, hai que recordar, e eu o recordo porque, ademais, o teño recortado na prensa, César Fernández e o goberno do PP, cabe recordar que no seu día anunciou que se iba a asfaltar ou mellorar a Rúa Veronza. Finalmente non se realizou. En todo caso, bueno, consideramos que é algo que desde logo o PP non pode estar en contra porque o intentou facer e non deu. E, bueno, agardemos que ter o apoio desta iniciativa do goberno de coalición e consideramos que merece o seu apoio para poder executar o antes posible. Gracias. Grazas, Brais, que de Maite, de verdad. Se non me dá tos, ni me quedo afónica. Bueno, vamos a ver, por onde empezo? En primeiro lugar, este expediente de modificación que se nos presenta, eu xa anunciei tamén en comisións, por se non podía vir ao pleno, non se cambiaba, que íbamos a votar que sí, porque non vamos a votar en contra destas cousas que son, como digo eu, boas para Ribadavia. Nós non somos dos que decimos non. Outros, imagino que tampouco, non afirmamos nada. Dá a sensación, ou a mí me dá, por menos, de que o portavoz do goberno, claro, eu falo en algunhas dos puntos que se presentan na moción, explico as miñas cousas, agora no expediente de modificación tamén explico, claro, cando explicas tes que ter casi cuidado de non decir algo que lle poida ofender a certas persoas, porque senón, claro, xa che veñen aquí a increpar e incluso, bueno, en algunhas ocasións dicindo cousas que el pensa que son verdade, pero que non sei de onde as saca, como moitas cousas que escoitou por aí. Entón, que temos que facer? Responder, calar, porque se calas, porque calas, e non facemos traballo de oposición, non presentamos mocións, non facemos preguntas, veñen aquí a ver a vida pasar,
Pero se falas, pois claro, que problema hai? Que el pregunta, el se responde, el opina por os demais, el fala por os demais, e ti, cuidado, co que dis, porque enseguida te acusan de pinza co PP ou marca blanca do PP. E eu fago unha pregunta para todos os que están aquí presentes e tamén para os que me escoitan, porque claro, nas comisións non hai cámaras, entonces a veces non se fan preguntas, pero cando se está aquí, pois, querese falar e explicar e dicir. E eu tamén quero falar, explicar e dicir, porque tamén son concelleira, verdad? Entón tamén podo. Bueno, entre pouco xa me dirán que estou falando moito. Non, quero preguntar se alguén sabe ou en algún momento sabe, alguén que me pode decir, se o BNG en algún concello lle facilitou o goberno ao PP a toda agora. Gustaríame que se respondera a eso, vale? E tamén recordarlle a certa persona, para non nombrar, porque tamén lle parecerá mal que o nombre, que na anterior legislatura, ele estaba na oposición, e fixo unha oposición, para min, e vou dicir, nefasta. Ai, que se me escapa o micro. Porque adicouse a criticar duramente e a facer unha oposición tremenda a ese grupo que el dice que somos de esquerdas, verdad? Que grupos consideramos aquí de esquerdas? Dos que estamos aquí. PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Vale, pois ele dedicouse a facer eso, pero ahora non quere nin que eu me leve ben co... Entonces, eu que digo, que me diga en que momento o BNG facilitou un goberno do PP a toda agora, e sigo dicindo, entonces, se falamos porque falamos, e se non falamos porque non falamos. Vos non falades, entonces, pois tendes que entender que se vos critique. E a min tamén me gustaría que falarades e que dixerades máis cousas. Eu son así. En canto a isto, imos a votar que sí, vale? Imos a votar que sí. Xa preguntei outro día en que iba a consistir exactamente estas obras. Me dicen que a obra do envellecemento de Camiño da Barca, que vai ser igual, máis ou menos como Sanín, quedou igual que a de Ventosela, tamén nos quedou moi ben esa, a obra, que iba a ser, quedou ben, xa me dixeron por que non se fixo. Obra de conservación do antigo matadoiro, que vai consistir, xa explicou Nacho en comisións tamén, xa sei por que, vale? Por iso digo que vai ser máis ou menos como esa que se iba a facer en Ventosela, pero que ao final non se fixo. Obra de conservación do antigo matadeiro, carpintería e a parte, a cuberta. Non se sabe todavía para que se vai a dedicar ese local, pero bueno, a min non me gustaría que quedara sin uso, a min, pero bueno, que se mellore, pois vai tamén darlle outro aspecto ao lugar onde está. A mellora no casco histórico creo que algo en García Buente, non sei se se quedou algo sin facer, pero eu xa vin que ali se estaba utilizando de aparcacoches, porque vin coches ali aparcados, entonces non sei se se lle pensaba dar unha especie de cierre ou poñer algo, pero no firme de Rúa de Ribeiro tamén preguntei se só se iba a parchear ou se iba a asfaltar, porque creo que lle fai falta. Entonces, supoño que non sei se estas obras se van a intentar facer antes de que acabe a legislatura ou cando se poida. Entonces, o noso voto vai ser que sí a isto. Grazas, Maite, que darei Marilu? Sí, lamento si decepciono a alguén, pero vou ser eu outra vez a que... No, pero digo, pero igual decepciono, claro, no, pero bueno, é igual. Pois nada, no, digo que igual decepciono a alguén, pero vou ser eu a que unha vez máis defenda esta moción, e igual sigo decepcionando a alguén porque eu realmente non sei a necesidade que ten determinada xente de crear debate onde non o hai. É dicir, o Partido Popular, e polo menos desde que eu estou aquí sentada, tanto eu como os meus compañeiros, sempre intentamos facer o que entendimos nos mellor para os veciños, para Ribadavia,
Creo que nunca fomos impedimento para realizar ningunha obra, nin paralizar nada, desde que polo menos eu estou aquí sentada, e isto pois, é un motivo máis. É dicir, o mellor único debate que poderíamos entrar é se o mellor nós faríamos estas obras ou outras. Aí xa, pois, cada un, cando lle toque época de goberno, pois ten as súas prioridades. Vos sodes o grupo de goberno, vos decidides estas, e unha vez máis o Partido Popular non vai ser impedimento para que se realicen, polo tanto, o noso voto vai ser a favor desta modificación de crédito. E digo que non quero entrar a debate sin por isto e tamén por outra cousa, porque realmente pareceu un pouco falta de respeto o que o portavoz do goberno dixo anteriormente, cando, bueno, que era eu a que defendía esta moción. Bueno, realmente non me sorprende, porque unha persona que representando o Concello de Ribadavia me minte nas comisións informativas, pois non me sorprende en absoluto. Por eso non vou entrar en máis debate, simplemente reiterar a nosa posición de que estamos a favor, e iso é o que me interesa que a xente se quede, que a noso labor tanto de goberno como de oposición, cando estamos aquí sentados, sempre foi facer o que nos creemos mellor para os intereses dos veciños de Ribadavia. Nada máis, gracias. Ben, empezo polo final. Primeiro, agradecer o tono hasta o final da portavoz. Está ben a estrategia do victimismo, si cola, o Partido Popular víctima pouco. Non é un partido xustamente que non teña capacidade de defensa, a xente que se mete no PP non corre perigo o seu posto de traballo, nin ten perigo de represalias. Noutros partidos, sí. Isto pasa na provincia de Ourense, o sea que o victimismo ao mellor non casa. Eu estou encantado de que responda calquer persoa do Partido Popular. Eu non me vou a meter na disciplina interna dese partido. Non teño tanta desfachatez. Eu mencionaba que o vicepresidente, que tamén compatibiliza o seu cargo co de concelleiro, nunha moción que alude á Deputación Provincial na que el forma goberno, é bastante triste que non se atreva a responder e a dar a súa opinión por posto que está no goberno, nada máis. De verdad que, bueno, insisto, a estrategia do victimismo ás veces depende, hai que saber facela, claro, senón pois queda un pouco sobreactuado. Respecto a Maite, eu francamente non sei, Maite, que buscas, se buscas, non sei a que se debe esta atitude túa con Río Común toda a legislatura, por certo, pero a da hora foi un pouco saída de tono desde o meu punto de vista, entre outras cousas, porque eu fixen unha intervención, eu creo que moi respetuosa co BNG, e non en nada quería confrontar. Non sei se é que estás buscando confrontar con Ribeirón Común, conmigo, se buscas certa notoriedade a través da estrategia que o mellor o noso grupo puido ter no pasado. Creo que repetir certas estrategias ás veces sin contextualizarlas poden ser erradas. En todo caso, estás no teu dereito. Eso sí, tamén te ates a que puida facer o mismo e a facer valoracións tales como nefasta oposición, é dicir, con ataques nominais a min, eu eso nunca o fixen contigo, nunca, e cando digo nunca é nunca, a non ser que te des por aludida cando ataco o Partido Popular ou actúes como portavoz do Partido Popular en defensa deles cando os ataco a eles, pero eu a ti nunca te ataquei. Queres que valore como faz tú oposición, como foi a túa intervención, que é o que acabas de facer tú comigo e o tes feito outras veces? Eu creo que non, francamente, creo que os veciños non lle importa, eu aquí non son o teu profesor e a valorar se me gusta máis a túa intervención, me gusta menos, desde logo, insisto, o mesmo que lle digo a portavoz do Partido Popular. É dicir, a estrategia do victimismo pode ser un bo intento, eu non digo que non, pero claro, cando Ribeirón Común nunca, e cando digo nunca, atacou o BNG, nunca, e me remonto incluso ao inicio desta legislatura, sí, a este inicio de legislatura, cando este goberno e este grupo municipal, mellor dito, e tú sabes moi ben, quixemos chegar a un acordo, tamén incluindo o BNG, efectivamente, porque nos decíamos, Ribeirón Común ten 3, o BNG ten 1, sumamos os mismos que é o Partido Socialista. Polo tanto, o mellor Ribeirón Común e BNG teñen dereito tamén a poñer alcalde a alcaldesa. A resposta de isto público e notorio,
A resposta do BNG no, el alcalde le toca al PSOE, renunciando e, evidentemente, menospreciando os 3 concelleiros de Ribeirón Común, cando xuntos sumábamos os mismos e tiñamos dereito tamén a opinar. E isto foi así. E este debate eu non o quero abrir agora. O trouxo aquí o PNG e eu respondo tal e como foi. Por certo, Mariluz, terás que explicar en que mentín nas comisións, porque eso de decirlo sin decir en que ou demostralo, pois é bastante, non sei, porque eu tamén podo decir calquer cousa de ti, pero eu non actúo así, Eu normalmente sempre o respaldo con feitos e probas, vale? Sempre o respaldo con feitos e probas. En todo caso, nós tamén o temos claro, somos de esquerdas, e se nas eleccións de maio volvemos a decilo, porque aquí, isto é política, non guardamos rancores a ninguén. A prova é que estamos gobernando co PSOE a pesar das tensións que desafortunadamente tivemos no pasado. E estamos dispostos a chegar outra vez a partir de maio con acordos co PSOE, pero tamén co BNG, E non vamos a mentir a ninguén. Non, é así, é certo. Estades facendo complicidades que a mí me parecen ben, pero tamén as podo sinalar. Sempre que queira o BNG, claro. Sempre que queira o BNG. E desde logo, desde o noso punto de vista, se Ribeirón Común e BNG suman máis, nós tamén llevamos a trasladar o mesmo que fixemos en 2019 ao BNG, porque consideramos que temos moitas afinidades, independentemente das afinidades personais ou desafinidades persoais, en programa. E, evidentemente, por certo, tanto Ribeirón Común como o BNG son moito máis amplos que Brais Fidalgo e Maite Rodríguez. É moito máis, afortunadamente, para Ribeirón Común polo menos. Afortunadamente. Sin máis, moitas gracias. Grazas, Brais, Maite. Non tiña pensado decir nada máis porque o que digo, digas o que digas, sempre queremos ser como aceite, quedar por encima. Entón, a mí sí que se me ten aludido aquí neste pleno e en outros sitios, de chamarme, decir que estou facendo pinza co PP e decir que son a marca blanca, sí ou non, señores? Entonces, eu teño que defender, porque digo, en algún momento o BNG facilitou o goberno o PP? Non. Eu fun a que dixen que se non nos poñamos de acordo que iba a entrar a gobernar o PP, entrou a gobernar o PP, pero é que, ademais que, como digo, mire, eu en política son de ideas, pero tamén son de persoas, moito de persoas, porque para min é o máis importante quen está detrás das siglas, Para min é o máis importante, porque a veces as siglas pesan, e pesan moito. Non digo a veces, casi sempre, pesan moitas siglas. Pero eu voume quedar coas persoas. E hai persoas que na corporación, e xa o dixen, por moito que traballen, por moito que digan, que fixeron e que van facer, eu se mas vou encontrar na próxima corporación, pois o mellor vou ter un problema con esas persoas. E non vou dicir nombres, nin vou dicir grupos, nin vou dicir nada. Pero eu voume quedar sempre coas persoas. Non vou vetar a ninguén, porque, efectivamente, como sempre dixen, os votos son das persoas que representan esa candidatura. E cando digo que 4 son máis que 3, 3 son máis que 1. Verdade? Toda a vida. E eu, outras persoas terán outro punto de vista, pero para min eso vai prevalecer. Entonces, como digo, se queremos entrar en debates podemos estar aquí hasta el infinito e máis alá, como decía, pero non hai debate. Eu voume presentar ás próximas eleccións como candidato ao BNG. Por aí hai moitos partidos que non se saben o que van facer. Entonces, a partir do 28 e desa noite e dos resultados, eu vou pensar que nos deixou este concello, que se nos presenta, e aí tomarei unha decisión xunto cos meus compañeiros, porque eu non decido sola, eu decido cos meus compañeiros, vale? Cos meus compañeiros do BNG, que, por certo,
levan moitos anos aquí neste concello e tamén teñen estado dentro do goberno. E algunhas veces tamén se intenta decir que o traballo do BNG foi tamén aquel fallo, aquel outro. Claro que o BNG tamén estuvo gravando, tamén tuvo os seus acertos e os seus desacertos. E bendito sea, como digo eu. Porque se só fixéramos cousas boas, ahora estaríamos todavía aí. E tuvemos os nosos momentos moi malos e tuvemos os nosos momentos moi bons. E o mellor para as próximas, pois, eso, non nos vai quedar máis remedio que conformarnos con que a xente diga e vote a nós e o resto. Vale, entonces, facer cábalas ahora do que va a pasar, eu non me atrevo. Como digo, grazas e nada máis. Non vou entrar en máis debates, porque non é a miña intención nin confrontar con nadie, e se o pensan, de verdade que se equivocan moito, pero comigo, moito. Grazas, Maite, que da de Nacho, Partido Socialista. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Bueno, en política, como na vida, a veces basta con saber a quen tes enfrente para saber de que lado tes que estar. Eso digo eu a nivel persoal e como ideoloxía que teño de un partido determinado e que volvo a incidir sempre digo o mesmo, pero creo que non acado que se me escoite moito. Eu non teño enemigos, eu teño adversarios políticos, e o meu adversario político é o Partido Popular, de agora, de sempre, e mentras eu siga pensando como penso, porque senón terei un problema, ao millor vai a ser o Partido Popular porque representa todo o contrario que eu penso. Non é que me caigan nin mellor nin peor os concelleiros, evidentemente as persoas, pois moitas veces, como decía Maite, pois podes ter máis afinidade ou menos, e co Partido Popular houbo persoas que as que tes máis afinidade e houbo persoas que as que tes menos. Pero iso non implica que representen unha forma, sobre todo, de facer política nesta provincia que a min, que a sufro desde fai moitos anos, non me gusta. E non me gusta precisamente porque se intentou trasladar a esta institución. Eu o teño dito moitas veces, xa vexo que a veces con pouco éxito, non digo aquí, senón ao mellor incluso fora, porque é verdade que hai cousas que non corresponden ao que debe ser unha administración. Pero, máis alá de todo eso, bueno, decir unha cousa, non sei que os partidos, o Partido Socialista ten candidata a alcaldía de Ribadavia e, dende logo, vai a ser a candidata que garantice, dende logo, se por o Partido Socialista vai a ser que o Partido Popular non goberna este concello. Eso vai como primeira cuestión que temos que decir. Ahora cábalas, claro que non pode facer nada. Ahora ben, cando falamos de inversións, que é o que eu pensei que é o que se iba a falar, non, de verdade que me quedei un pouco sorprendido do tono do debate, porque en realidade non escoitei eu ben certas cuestións, ou estaba mellor pendiente de outras. Pero, dito isto, a min máis alá desas cuestións, eu creo que o importante é o que vamos a aprobar. E o Partido Popular decía antes que eles terían unha forma de ver as cousas, decía Mariluz, e nós podemos ter outras. Evidentemente, claro. Pero logo hai unha cuestión que ten que quedar clara. Hai determinadas subvencións, como poden ser as que estamos a falar, que levan un camiño e un carácter determinado. Turismo, pois, as de turismo teñen as súas particularidades. Esta xa non a pedimos agora, a pedimos outras veces. Por lo tanto, creo que, ademais, compartido por o Partido Popular. Creo que é unha decisión acertada e o mellor de todo ahora que é unha decisión acertada, xestionada e conseguida. Un goberno que é verdade que o Partido Popular, que está no seu papel, ten que decir que non consigue subvencións ou que non consigue investimentos. Eu podo decir, e sei o que digo, creo que teño a capacidade de poder dicilo tanto desde o punto de vista moral como desde o punto de vista do coñecemento deste concello, que en 2 anos quizás sexa o goberno con máis capacidade de inversión, Mariluz, que tuvo o concello de Ribadavia. Fíxate ben o que che digo, en 2 anos, proporcionalmente.
E non estou dicindo ninguna cousa que non sexa certa. Cando queirades, sumamos e o comprobamos. E iso creo que hai que poñelo en valor. Esta é unha mostra delo. Unha mostra máis. Por certo, hai unha cousa que sí que non me quedou clara, a mellor non escoitei ben. Con respecto ao do Matadoiro, eu creo que é unha cuestión de valorar o uso. Eu entendín por aquí que se quedaría sin uso, ou que lle gustaría, por exemplo, dixo Maite, creo. A mellor entendín mal. Eu quero dicir con esta cuestión, polo menos é a nosa visión, que o Matadoiro ten que ser arranxado por unha cuestión. Mais alá de todo iso, é que neste momento o Matadoiro é un perigo. Todos o sabedes, algúns intentaxe gestionar algunha subvención neste sentido. Creo e insisto que é unha subvención gestionada, presentada e o mellor de todo, volvo a insistir, acadada por un grupo de goberno. Con respecto ás outras dúas cuestións que acomete o Concello, ou bueno, unha máis pequena porque quedan arranxos que hai que acometer, eu creo que ademais aí se fixo un traballo que está ben e que todos os veciños están valorando, xo dixemos creo que no anterior pleno, me refiro a García Bueno. E polo tanto, creo que tamén é unha cuestión que ten que ser rematada. Incluso se tuviéramos máis cartos, a nosa idea pois sería outra, pero de momento é o que é. Pero despois, o Partido Popular, Mariluz, eu creo que non é discutible, creo, sinceramente, creo que non é discutible e non sería discutible seguramente se o Partido Popular estuvese de poder traer unha modificación orzamentaria e poder aprobala, porque iso tamén é gobernar. Con isto que quero dicir? Que moitas veces cando se cambian os gobernos se cambian precisamente porque gobernar é xestionar e ter os votos para facelo. E temos a capacidade de facelo precisamente porque podemos vir aquí e podemos aprobar unha modificación de crédito que vostedes antes non podían facer. E iso non pon en dúbida, porque os veciños non van a dubidar en ningún momento que a Rúa Ribeiro Carballiño haxa que arranxala, ou parte dela. O gallá tuveramos máis dos 15.000 euros e tuveramos 100.000 seguramente, que é o que podría costar arranxala toda. Pero vamos a intentar facer o que neste momento é unha demanda. Por certo, unha demanda que os perfiles do Partido Popular están todo o día RQR e os concelleiros do Partido Popular lle dades a me gusta. Incluso a persoas que se dedican a chamarlle focas, zorras, etc., a persoas do goberno do Estado. Eso tamén o digo porque algún de vos o fan. Entón, creo que a política é algo máis que iso. E non chegar aquí, sí, teño as capturas, non é chegar aquí e decir que somos moi bons e despois, como decía algún nas redes, aplaudirlle a ese tipo de xente, porque é peligroso. Sabedes por qué? Porque ese tipo de xente hai en todos os sitios. En todos, non digo que só no Partido Popular. Pero claro, os concelleiros e as concelleiras temos o deber e temos a obligación de non queren esas historias. Porque se caemos, nos vamos a meter en un charco que non debemos. E polo tanto, eu creo que hai que ser conscientes. E dito isto, há unha cuestión que decía Maite, porque a deixaba así caer, a veces como medio neste debate que ten co portavoz do Ribeiro en Común. Deixaba caer que o gallá se fixeran as inversións que acabamos de anunciar estes días. É que se van a facer, porque son inversións que están firmadas e que se presentan unha vez que se teñen conqueridas. E, polo tanto, o que acabamos de anunciar hoxe que se aprobou ante a Xunta de Goberno por todo o Goberno é unha inversión que se vai a facer cun plan marco que está determinado e que se vai a facer, porque hai un proxecto. Entón, non é dicirlle aos veciños da Franqueirán somos vendedores de humo e vienen as elecciones e vamos facer isto. Non. Poden vir aquí os veciños da Franqueirán e ver que eso se vai a executar. Tamén é certo, non da forma que o mellor querríamos. Por qué? Porque vamos a facer unha primeira fase dunhas beirarrúas que podría ser mellor facela xa completa. Pero non é posible, porque a cantidad de cartos que hai son os que son. Ahora, este goberno, se volve a estar, temos o compromiso de continuar con esa acción e concretamente con esa orde se sale no mesmo senso. E con respecto da Confederación, home,
a Confederación Hidrográfica creo que neste Concello está facendo un esforzo importante. E esas 3 áreas que se anunciaron, claro que se van a facer. E máis, podo dicir máis. E tamén con isto lle contesto a Mariluz. O Partido Popular, con algunha desas áreas, pagou un proxecto que costou, se non estou errado, cerca de 1.500 euros, o antigo alcalde, e non se executou, nin se conseguiu a subvención, co seu propio partido. Porque presentáchedes unha subvención na Xunta de Galicia que vos foi denegada. Calquera outro grupo que estuvera aquí podría chamarvos incapaces, non sei que, non sei canto. Non o fixo, pero ainda encima se pagou o proxecto e se pagou antes de conseguirlo. Eses mesmos proxectos non solamente se van a executar, sino que están firmados e nese propio protocolo implica que os propios proxectos se poden gestionar e se poden pagar. Esa é a diferencia entre gobernar ben, ao mellor, e gobernar regular. Isto teñen que saber os veciños, e precisamente para iso temos os plenos, para dicirlle aos veciños, xa que estamos en campaña, todo o mundo aquí ven dicindo as súas cousas, dicirlle as realidades. Eu non minto, nunca. A mellor a min sí que non me podes acusar deso. Podo guardar cousas, pero mentir non minto, e o que acabo de dicir é unha realidade como un templo, tanto como que podes vir aquí e comprobar os documentos. Dito isto, tamén digo, que tamén yo digo a Maite, non vai a ser a última modificación a mellor que traemos antes de que acabe a legislatura. E iso será unha boa cousa para Ribadavia. Outra cousa distinta é que ao mellor sexamos capaces, porque temos algunha outra cousa que evidentemente somos prudentes e non desvelamos, non será ao mellor a única, xa digo, que traigamos, pero a capacidade inversora que teñamos ao mellor pode ser superior ao que demos a cada ano. Non sei se me acabo de explicar ben, é que ao mellor van a vir subvencións moi importantes que o Concello xa veremos se ten a capacidade para poñerse 20%. Por lo tanto, os veciños deste Concello se ten que dicir a verdade. E a verdade é esta, capacidade inversora a maior en 2 anos. E isto é tan real como só que hai que coller os números e facer contas. Nada máis, moitas gracias. Grazas, Nacho, que nada de Mariluz. Solamente aclarar unha cousa por si hubo un momento algún malentendido. É dicir, eu nunca dixen que non estuveramos de acordo con estas obras. É dicir, eu único dixen é que en algún caso de ter debate sería ese, unhas ou outras, pero obviamente son obras necesarias. É dicir, eu simplemente quería aclarar eso, que dixen que se irá haber debate sería eso, pero nos totalmente de acordo. É dicir, eu creo que a miña posición é totalmente esa, nada máis. Gracias. Ben, aclarado punto número 5 do expediente de modificación de crédito, pasamos a votación. Votos a prol? Fica aprobada por unanimidade. Pasamos entón ao punto número 6, mocións de urxencia, que non hai, non? E o punto número 7, robos e preguntas. Mario, que me dá? Grazas. Bueno, pedir, xa que se está facendo a limpeza de desbrozos, que poidan chegar ás parroquias, na medida que se poida, se dixemos tamén en comisións. Despois, xa que falastes un pouco da área de Ventosela, no Pantalán que se arranxou, de Valdepereira, hai unhas tabuas xa levantadas, entonces se pode ir porque o mellor que uns clavos ahora xa se arranxan, e sabedes que senón a xente incluso as pode xa levantar ou tal, porque somos así. E pedir eso, que na Plaza García Boente, por favor, que non aparquen os coches. É que, por moito que se sean residentes, unha cousa é que se vai a descargar ou que se vai a coller algo, pero que non se acostume a xente xa a aparcar ali. Despois, que máis teño anunciado por aí? Bueno, o que decides, que de verdade, que eu digo en serio, cando digo que me alegro de todos esos anuncios que se fan, non o digo con doble, que me alegro de que esos anuncios que se fan por parte do Concello que se poidan facer realidade. Para min non o digo con segundas, que me vai alegrar moitísimo, sobre todo porque hai inversións que nos temos pedido para Ventosela, para esa zona, para outras. Eu encantada da vida, non o digo que este dubidando ou que sexa un anuncio de campaña, non, que me alegro de que así se pode facer. Que se van traer máis modificacións para outras cousas, pois tamén acabamos de votar todos que sí, e supoño que seguiremos nesa dinámica.
Tamén me gustaría saber se por parte de Confederación Hidrográfica se falou de algún compromiso para a nova captación, que tamén é moi necesaria, de agua, que temos pendente, porque este ano pasado sabemos o que nos pasou, ou vir a sequía, entonces eso tamén me parece unha cousa que non se pode deixar de lado para este goberno ou para o que poida vir, porque é unha cousa moi importante. Tamén comentaban en comisións que se entrou algunha xente, creo que para a limpeza, e se preguntou se había unha lista ou se vai facer algunha lista de xente que poida entrar a traballar, porque o outro día preguntaronme por a rúa, eso vou non dicir, que se necesitaba xente para desbrozar o castelo. Preguntaronme a min eso, por a rúa. E digo, como se vai facer? Sí, que para a limpeza e para eso, digo eu, se vai abrir unha lista ou se... Que me preguntaron de verdade que lle dixeran que facía falta xente para desbrozar o castelo. Digo, home, para limpar o castelo, sí, pero para desbrozar non será tanto. A ver, que tiña por aquí cousas apuntadas. Debaixo da ponte, o remate de San Francisco, hai uns baixes ali importantes por debaixo da vía, entonces que se trate na medida que se poida de arranxar. Creo que non... sí, este papel, que é verdad que tamén se comentou nas comisións que eu tiña aquí, mira, agora como lle den a volta, no 7 de febreiro o BNG solicitou que se nos facilitara o estado de execución do orzamento municipal, ingresos e gastos correspondentes ao exercicio 2022. E creo que ata agora non se nos facilitou, entonces, pois eso, que teño aquí constancia de que o BNG tamén xa o pediu o 7 de febreiro. Moitas grazas. Grazas, Maite. En canto a desbroces, chegar ás parroquias, Pontalamán, Valle Pereira, Praza García Buente, indicaremos esta situación á Policía Local. Os traballos de desbroces estes de mantemento trasladaremos ao persoal. Estáse falando con Confederación e hai un compromiso de Confederación. A xente que entrou a traballar foi unha brigada de medioambiental, hubo unha convocatoria. En San Francisco xa pedimos informe á policía para arranxar este vial e en canto se poida se pintaramos estes. A ver, eu teño unhas preguntas referente á pedra que había en Ventosela, o que hai en Ventosela, a pedra que se copiou na antiga escola de Ventosela. A obra de San Cristóbal pois casi requiriu a gran maioría desa pedra, levaron para esa obra, pero queda alguna pedra que se non ten validez, non? Unha pedra que son casi escombros. Entonces eu pediríalle ao goberno que xa que levaron a pedra que fai falta pos muros, que como teñen unha pala, eles recollan o resto. Que o tiren onde hai que tiralo, ou que fa un recheo onde teñen que facelo, pero non, xa que levaron a que lle valía, pois levaron a carne que tamén leven as piñas, vale? Básicamente. Claro. Digo eu, non? Que teño unha pala, un camión, e iso fan unha patada. Por outra banda, tamén nas comisións informativas preguntei que o actual concelleiro de servizos xa sabía do tema, por unhas placas de fibrocemento que hai no punto limpio, se xa comprou a súa existencia, se ten algún plan para retirarlas de aí de unha forma segura, e, de algún xeito tamén intentar que esta situación non se volva a producir, porque claro, se realmente as placas de fibrocemento a xente ten que pagar moitos cartos para quitarlas dos seus tellados, non pode ser o Concello que permita que se tiren ali de unha forma gratuita, non? Aparte, que é o menor problema, o maior problema é o medioambiental, evidentemente, non? Despois tamén o tema, por o tema da captación de emerxencia que se fixo por o tema da sequía, pois fixeronse algunha serie de zanjas e algúns traballos por o monte, que houve algunha serie de desperfectos, non? Que eu teño constancia por algún veciño que
que ten problemas nese senso, e era por saber si sabedes ou tedes constancia que a Aqualia está xa o ben tapando esas zanjas que estaban abertas e repoñendo os muros e postes por o monte, non? De Maquiáns para arriba hacia a Cautación, non? Que houve unha serie de desperfectos. E para rematar, vexo que o novo camión que está facendo o tema de limpeza de rúas, pregunto se é por unha cuestión especial, pero é un camión que consume igual 3 veces ou 4 veces máis gasóleo que o anterior é máis manexable por o caso histórico, eu creo que non sei se por alguma cuestión en especial se utiliza o novo, porque ten máis presión de agua ou porque é máis versátil ou tal, eu recomendaría que se utilice o vello porque, bueno, é máis manexable, consume bastante menos e un, bueno, se é un motor, sí, consume. Pero, en fin, é unha pregunta ou unha suxerencia que fago ao goberno. Nada máis, non sei se é un compañero, nada máis. Gracias. Gracias, Miguel. Pois a pedra de Ventosela, esta que utilizaron os da obra San Cristóbal, eu non sei se podrán recoller a eles os que non se quedaron ou non, pero, bueno, se lle pedirá, se pode ser. As placas de fibrocemento do punto limpo, eu non sei se xa informou o concelleiro, esa falaron co ben, captación de emerxencia da sequía das falsas e traballos polo monte. Home, eu non teño ninguna queixa, non temos ninguna queixa de veciños sobre estas zanxas, eu descoñezo que haxe que quedar algunha aberta, pero trasladarei yo a Aqualia, vale, para que repoñan a situación, os perfectos. E o novo camión do GES están utilizando os dous, non é só un, están utilizando os dous para limpezas de cara a Semana Santa. Sen máis, grazas a todos e a todas.